un xoves máis aquí na rúa, denunciando a violencia de xénero, os asesinatos das mulleres. Este mes tivemos que lamentar o asesinato dun menor, polo tanto, xa houve outra concentración máis aquí, de todas e todos nós. A rede, como cada xoves último, pois queremos tamén hoxe estar de novo aquí na rúa para denunciar toda esta barbarie que se está cometendo contra as mulleres e ao mesmo tempo pois solicitar das autoridades, dos xulgados, de todo por onde ten que pasar unha muller destas, unha víctima, que non se victimice máis, que se trate de solucionar os problemas de outro xeito, que ten que haber moitos cambios nos comportamentos en todo o que se refire á atención da muller, da ser humano que está pasando tan mal e sufrindo tanto. Por lo tanto, hoxe, ademais de agradecervos a todas e todos vós que estedes aquí un xoves máis, pois agradecemos a Maica Aguado Taboada, periodista, que se brindou para apoiarnos hoxe e facer este comunicado que ela mesma vai a ler a continuación. Ao final, guardaremos un minuto de silencio, como é habitual en todas estas concentracións. Maica, por favor. Moitas gracias, Rosa. Moi boa tarde a todas e a todos. Eu, antes de dar comezo ao manifesto, se me permitides, quero felicitar a Rosa Fontaíña, que, como sabedes, é a coordinadora e voceira da Rede de Mulleres Veciñais contra os Malos Tratos de Vigo, polo labor que desenvolve xunto ao seu equipo, xunto a todas aquelas mulleres que son conscientes desa lacra que nos afecta, dese mal que debemos erradicar con todas as nosas forzas. E como fai? Pois apoiando, acompañando, asesorando as mulleres que se atopan nese difícil proceso de ruptura cos malos tratos. E tamén o labor que fai informando sobre xénero e formando. E como non, en definitiva, nesa procura, nesa busca interminable e infatigable, porque é como ela o sabe facer, da igualdade entre todas as persoas. Así que, parabéns, Rosa, e moitísimas grazas por darme a oportunidade de dirixirvos hoxe estas palabras. É unha honra para min. Agora sí vou dar lectura ao manifesto. Todas e todos os que hoxe estades aquí, sentistes a necesidade de acudir a esta cita. E fixadevos que digo necesidade, non apetencia. Seguramente apetecería vos máis utilizar este tempo para o vosso lecer persoal. Pero cando algún feito fai que nos signifiquemos públicamente, esa necesidade transformase nunha declaración de principios. E non é tarefa doada amosar ese posicionamento nunha sociedade cada vez máis fiscalizadora dos nosos pensamentos. Quero vos felicitar por esa valentía. Quero vos felicitar por quedar aí escoitándonos. Porque a acción das institucións nunca será suficiente sen a responsabilidade e a implicación de todas e todos nós. Non nos chamemos a engano. Este non é un asunto que afecte a determinada capa social en particular, nin moito menos. Desgraciadamente, trátase dun problema que afecta, ataca e agrede non só as mulleres de calquera estrato social, senón tamén as súas fillas e fillos, e, en definitiva, o conxunto da sociedade. Por iso, ninguén pode manterse ao marxe desta loita contra a violencia sobre a muller, porque é un mal que arremete contra a sociedade de forma indiscriminada. Un acto cruel que descualifica non só a quen o perpetra, senón tamén a quen o tolera. O devastador furacán de violencia machista que estamos a sufrir no noso país non é máis ca un terrorismo de xénero que cada vez nos avergonza máis individual e colectivamente. É por iso que é precisa unha resposta unánime de rexeitamento a este mal, impedindo todos os intentos de xustificación, de banalización ou de ocultación de calquera tipo de maltrato sobre as mulleres. Cada un de nós ten a responsabilidade e a obriga de denunciar
calquera tipo de situación de violencia de xénero que saibamos que se está a producir. Porque se non o facemos, estaremos a ser cómplices tamén deses agresores. Oxe, tocou a min facer un triste balance. No que vai de ano, como dicía Rosa, 38 mulleres e 5 cativos morreron asasinados vítimas da violencia machista. E estreméceme pensar que unha porcentaxe superior ao 80% dos adolescentes do noso país coñece ou ten coñecido algún acto de violencia entre parellas da súa idade. Este feito evidencia o crecemento en cada xeración das condutas de intimidación, control persoal, violencia física e verbal, porque non esquezamos que o control tamén é un xeito de violencia. Lamentablemente, as relacións entre as rapazas e rapaces novos seguen a construir sobre a desigualdade, o poder e o sometemento. Evitemos que estas condutas se perpetúen. Sigamos reclamando a implicación de todos os axentes sociais e das institucións políticas e legislativas, a implicación e o apoio necesario, porque está claro que non é suficiente. Sigamos a nosa propia loita individual, con pequenas ou grandes accións, pero non deixemos de pensar nelas, nesas mulleres que neste momento poden estar a ser vítimas da violencia de xénero. Eu son nai dunha filla de 23 anos. Non quero que viva con medo. Non quero que vos, mulleres, nin as vosas fillas, irmás ou nais, vivan con medo. Gustaríame que este manifesto vos transmitise, ademais do meu sentir, toda a forza, o ánimo e a enerxía necesaria para que non deixe desde loitar nunca contra a violencia machista. E diredes, estou facendo o proselitismo desta cruzada? Pois sí, sen dúbida, e con toda a miña conciencia. Por iso, non quero rematar este manifesto cunha despedida, senón cun berro que dea continuidade ao noso sentir. Non a violencia de xénero! Non a violencia de xénero! Grazas por escoitarnos, pero podedes unirvos. Se vos queredes unir, estades convidados.